Fun un domingo, fun pola tarde, co sol que baixa tras dos pinares, cas nubes brancas, sombra dos ánxoles, cas palomiñas que as alas baten con un batido manso e suave, atravesando vagos celases, mundos extraños que en rayos parten ricos tesouros de ouro e de diamante. Pasín os montes, montes e valles, pasín llanuras e soledades, pasín os regos, pasín os mares, cos pés enxoitos e sin cansarme. Colleume a noite, noite brillante, cunha luniña feita de xaspes, e fun con ela camiño adiante, cas estreliñas para guiarme, que aquel camiño solo elas saben. Dempois da aurora, co seu sembrante, feito de rosas, veu a alumbrarme, e vin estonces, entre a ramaxe de olmos e pinos, a cobesarse branca casiña con palomare, donde as pombiñas entran e saen. Nela se escoitan doces cantares, nela garulan mozos galantes, carrapaciñas de outros lugares. Todo é contento, todo é folgare, mentras a pedra bate que bate, mole que mole, dalle que dalle. Con lindo gusto, faille compases. Non hai sitiño que máis me agrade que aquel muiño dos castañares, donde hai meniñas, donde hai rapaces, que ricamente saben loitare, donde rechinan hasta cansarse mozos e vellos, nenos e grandes, e aunque non queren que alo me baixe, sin que os opera na casa naide, fun o muiño do meu compadre, fun polo vento, vin polo aire.